Seguimos en verán, chegamos agora ao apartado das entrevistas. Comezamos falando en primeiro termo con don Rafael Quintía Pereira. El é antropólogo social e cultural e licenciado tamén en Ciencias Empresariais, pero ese non é o motivo, ou non é o motivo de cheo polo que o traemos aquí, senón pola súa faceta de escritor. Ven de publicar un estudio completo dende a súa faceta tanto antropolóxica como social e tamén de todas as lendas que leva consigo pois un lugar tan emblemático para Sanxenxo como é a ermida da Nosa Señora da Lanzada. Moi boas, benvido, señor Quintía. Hola. Decía eu que esta semana se ven de presentar unha publicación súa que fai referencia a un dos lugares pois máis carismáticos daqui, do Concello do Sanxenxo, e que ten toda unha longa historia detrás, non? Sí, a ermida da Nosa Señora Lanzada, que é unha das ermidas dos santuarios máis importantes e coñecidos de Galicia, dende logo das Rías Baixas o máis potente, digamos. Por ser tan potente e tan importante, até o de agora non tiñamos ningún estudio así pois científico ou case científico fundamentado con información recollida como fixo vostede. En primeiro termo, quero que me diga pois cal é o contido desta peza que vai a ser a partir de agora, que xa o podemos atopar en calquera librería de Galicia, pois de consulta sobre toda a historia deste lugar. Sí, vamos a ver, bueno, o Santuario da Lanzada, hai moitas referencias a él ao longo da toda a bibliografía etnográfica galega, como moitos outros santuarios, pero, bueno, en Galicia temos tantos santuarios que hai poucos traballos monográficos deles, non? Entón, neste caso, si hai textos, pero un estudio pormenorizado dende todos os aspectos, dende o aspecto histórico, o aspecto religioso, o aspecto simbólico, pois hasta o de agora non había, non? Entón, bueno, eu intentei cubrir ese baleiro, aglutinar toda esa información e novas achegas e pola disposición da xente para que coñezan realmente o tesouro que temos aquí. Un libro, ademais, que foi merecente dun estudio, non? Partiu dun estudio ese libro dun premio tan importante como é o Luís Cadrado 2010. Sí, eu presentei o proxecto ano pasado ao certame, tiven a honra e a sorte de gañalo, e agora vese publicado o traballo, ampliado, xa digo, con novos materiais, entre outras cousas porque tamén durante o transcurso do ano se remataron as excavacións arqueolóxicas que se estaban levando a cabo ali, e, bueno, sempre saen cousas novas no aspecto, digamos, do xacemento arqueolóxico no que se ubica a ermida, non? Como chega un vigués afincado en Pontevedra a escribir sobre unha ermida que está ubicada en Sanxenxo? Bueno, eu son vigués, a miña familia é de Pontevedra, e os meus tíos, a miña avoa, vive en Sanxenxo. Eu veño os veráns a Sanxenxo dende os 3 anos, cando na praia do Silgar se podía xogar o fútbol, cazar cangrexos, e eran 4 persoas. Entón, de toda a vida, coñezo a Lanzada, pois, cando era unha praia que casi non ia ninguén, non? E vin, bueno, un pouco como foi cambiando. Entón, sempre estive vinculado a esta terra, e sempre dende pequeno me chamou a atención o lugar. Lembro nos anos 80 tamén as últimas excavacións que se fixeron, e como cando estaban na praia, pois, ibas alí a ver, cando xa marcharon os arqueólogos e cando xa se acabou a excavación, a ver o sitio, non? O sitio do xacemento. E, bueno, sempre sentín, aparte de interés polo tema dos santuarios e a religiosidade galega, pois, en concreto, por este sitio, pois, sempre tiven ese afecto. Supoño que dende vostede levará vostede escoitando tempo e tempo lendas que fan referencia non só á ermida da Lanzada, senón o entorno da Lanzada todo en sí, e agora de maior pois vai a buscar o fundamento, as orixes, donde busca documentación, biografía, fontes para informarse dun xacemento que aínda a día de hoxe están pois procurando completar a súa descoberta. Pois sí, basicamente temos 3 fontes, non? Porque a diferencia de outro santuario de Galicia, o santuario da Lanzada, da Nosa Señora da Lanzada, da Area, Nosa Señora da Area, ubícase nun xacemento arqueolóxico cunha cronoloxía que ven dende os séculos 70 do Cristo hasta a idade medieval, o sea que toda a nosa historia desta comarca témola ali. Entón, tes as fontes, primeiro os textos históricos, textos medievais que fan referencia á fortaleza que deu orixe á construción da capela. Temos os textos, os estudios, informes do xacemento arqueolóxico que se foron facendo ao longo destes anos. Temos a bibliografía galega, os libros publicados sobre etnografía, que hai referencias, e despois temos a literatura oral,
o sea, as lendas, a mitoloxía, o saber do pobo, que realmente é onde se conserva parte dese universo simbólico que rodea o lugar, non? E que non só é un santuario católico onde se celebra unha romería anual e unha serie de ritos curativos, senón que aparte hai todo un universo simbólico alrededor moi interesante, que reflite realmente o carácter deste pobo. Para os que non son do Salnés, porque sabe vostede que verán chega ata toda Galicia, que lle podemos contar das principais lendas ou especialidades que se lle atribúen a cada santo, neste caso a Virxe da Ermida da Nosa Señora da Lanzada. Sí, bueno, sabemos que os santuarios galegos, cada santuario galego, ou moitos deles están dedicados ou teñen unhas especialidades. Hai especialistas dentro da nosa religión, non? Entón, hai santuarios que son para Gorxa, como pode ser San Blas, outros para as verrugas, como San Benito. A Lanzada está o santuario onde acudían. O máis coñecido é o rito da fertilidade, xente que necesitaba, que non tiña problemas para ter descendencia, tanto homes por problemas de virilidade como mulleres por temas de fertilidade. Eso é o máis coñecido e o baño das 9 ondas. Pero tanto importante era polo aspecto como lugar para curar de meigallos, xente endemoniada, pois como pode ser San Campio ou o Corpiño, non? Entón, tiña esas dúas facetas. Fundamentalmente, viña moita xente, sobre todo a principios de século pasado, non deste, por temas de meigallo, mal de ollo, xente posesa, se realizaban ritos de exorcismo. De feito, tamén hai un baño vinculado á curación destas posesións. E despois o tema do baño das 9 ondas, non? Que tamén é todo un universo. Ten que ser nalgúnha data concreta? Sí, hai 4 datas, o sea, non só hai unha, e hai varias variantes do baño, pero normalmente a máis típica é a noite da romería, a romería o último fin de semana de agosto, entón do sábado ao domingo, esa noite, un dos días propicios, dos momentos propicios para o baño, ainda que antes a romería duraba 9 días, e a xente dormía nos albollos que había ao redor da iglesia, bueno, da capela, se pasaban ali días e días. Outra data é a noite de San Xoán, que é unha noite máxica por excelencia na nosa cultura, a noite liminal, onde todo é posible, tamén é posible facer o baño aí. Despois, os meses, as noites de lúa chea, os sábados de lúa chea en meses sin R, o sea, maio, xuño, xullo e agosto, non? A maior potencia a primavera e o verán, e tamén na Lanzada de Maio, que era outra romería que se facía o día da Asunción, en maio, e esa noite tamén se podía facer o rito das 9 ondas, non? Para axudar a ter fillos. Tamén se di no seu libro que este punto en concreto pois é unha porta ao alén, non? O máis alá. Bueno, vamos a ver, moitos destes santuarios costeiros, neste caso o da Lanzada aínda máis, porque está ubicado nunha illa, non que era unha illa, xa de por sí son fronteiras xeográficas, porque se abren frente ao mar, falamos de simbolismo, por suposto, con todas as connotacións que ten o mar, como de inestabilidade, do outro mundo, frente ao terrenal, a seguridade da terra. Aparte, é unha fronteira tamén administrativa, porque separa Sanxenxo do Grove, e aparte é unha fronteira simbólica, porque a través do estudio das lendas, da mitoloxía, desas creencias de que a Santa Compaña iba ao campo da Lanzada, de aí partía cara a Illa de Ons, nunhas veces, outras cara a San Vicente, que foi illa hasta hai 200 anos, ou cara a Toxa, sempre as almas chegaban a ese punto e de aí partían cara as illas do Atlántico. Nos propios ritos de inhumación que se detectan na necrópolis, porque aquelo, aparte dun asentamento, tamén foi reutilizado despois, houve unha necrópolis, tamén coetáneo co asentamento. E ali se atopan ritos que pertenecen a crenzas xa baixo influencia romana, latinos, onde os corpos depositados aparecen cun enxoval funerario e cunhas moedas, podía ser na boca ou nos ollos, para pagarlle a Caronte o seu tránsito outro mundo, non? Entón, sería moi extenso falar, pero todo o contexto cultural de creencias simbólico nos leva a pensar que eso era un punto de partida cara a outro mundo. Bueno, os do norte de Galicia teñen San Andrés de Teixido, aquí temos a Lanzada, menos a xente do Morrazo, que sempre foi peculiar, e ten o Facho de Donón, que é outro dos lugares máis espectaculares para partir cara ao alén.
De todas estas lendas que vostede descubreu, cal é a que lle chama máis atención ou que lle pode chamar máis atención a xente que lea este libro e por que característica sobranceamos esa? Bueno, de todas as lendas, realmente non as descubrín, porque son lendas que ten a xente, eu simplemente recollín e fixeme eco de outras recollidas. A mí me chama moito a atención o feito da crenza, non? De que esa Santa Compaña partía da iglesia de Noalla, baixaba polos campos da Barreira e chegaba ao campo da Lanzada, que é onde está o santuario, e de aí partía as illas, non? Esa creencia viva, porque eu puiden falar con veciños de Noalla, que me aseguraban como eles viron, non? A Santa Compaña como vai polo mar botando luces de colores cara a Illa de Ons, non? Entón, máis que a lenda da Santa Compaña que existe en todas partes de Galicia, non? O feito de estar vinculado a este punto, a este tránsito cara ás illas, e que sigue viva, que a xente maior sigue tes testemunhas que che acreditan, non? Que viron, pois me resulta moi interesante, e non teño por que dubidar, por suposto. Pois interesante está sendo, sen dúbida, esta charla, pero vámoslo deixar aquí para abrir boca o que queira ler o libro, xa sabe que se pode dirixir ás mellores librerías de Galicia, repitolle o título, A Nosa Señora da Lanzada, estudio antropolóxico dun santuario costeiro de don Rafael Quintía Pereira. Bueno, falando de levantar o ánimo, pois collemos unha bebida espirituosa, que por eso se chaman así, neste caso unha das nosas favoritas, que é o Martín Codas de aquí das Rías Baixas, e brindamos pola progresión dese libro, porque chegue a moita xente todo ese traballo feito en torno a un dos lugares emblemáticos, como digo, de Sanxenxo. Saúde. Gracias, moitas gracias. E así, con este brinde de Martín Codas, dende o Augusta Spa Resort, damos paso a uns breves consellos publicitarios, pero permanezcan aí porque nos quedan moitas sorpresas por amosarlles neste programa.